Imos falar agora de superación, porque imos coñecer o caso de Lorena Quintas, un caso de superación con mayúsculas. Estou desexando que coñezades a historia de Lorena porque paga a pena. E é que a vida de Lorena Quintas é un exemplo de superación con mayúsculas. Xa de cativa, esta moza de Allariz foi diagnosticada de artrite, unha enfermidade que reduciu a súa mobilidade ao punto de ter que utilizar unha cadeira de rodas. Con todo, esta doenza non lle impediu matricularse na universidade para estudar a carreira de Ciencias Empresariais. Como consecuencia da enfermidade, Lorena sufriu un novo revés hai 10 anos cando perdeu a vista e quedou completamente cega. Logo de perder a visión, tivo que afacerse a unha nova vida. Aprendeu a desprazarse, a ler, a usar o móvil e, en definitiva, a relacionarse co mundo dun novo xeito. Nese longo proceso, Lorena descubriu unha paixón, o tapizado con fíos, unha arte que practica utilizando un único sentido, o tacto. Cun debuxo perfilado previamente, as mans de Lorena son quen de darlle vida a imaxes do máis diversas, como paisaxes ou animais. Unha actividade que comezou sendo un entretemento e que a levou a protagonizar exposicións e converteu a Lorena nun artesá. Con cada peza que sae do seu obradoiro, demostra que a discapacidade non é unha barreira. Todo un exemplo de superación, Lucía. Pois moitas grazas, Patricia, claro que sí, todo un exemplo de superación que estaba desexando coñecer, Lorena, moi boas. Hola, boas. Bueno, grazas por estar aquí, por acompañarnos, porque ti, de verdade que es todo un exemplo a seguir, porque non paras, non hai nada que te pare, de feito, non? Sí, bueno, en principio, gracias a vos por invitarme a este programa. Bueno, é un xeito de estar activa, non? Hai que estar continuamente facendo cousas. Como foi xa o primeiro impacto, digamos, na tua vida cando de súpeto pasas a convivir xa cunha cadeira de rodas, non? Como asumiches iso? Bueno, eu sempre tive limitacións físicas, quedeme en cadeira de rodas aos 15 anos, entonces non foi un cambio brusco na miña vida, foi como un longo proceso desde que era moi cativa. Entonces, bueno, non tiven ese xoque emocional como outras persoas que teñen accidentes ou cousas así. Entonces, bueno, foi eso, un proceso progresivo. Pero lonxe de frearte na tua vida, ni moito menos, porque non dubidaches incluso en ir á universidade, facer a tua carreira de empresariais, non? Sí, a verdade é que a miña discapacidade nunca me freou a hora de facer cousas, non? Tamén é verdade que teño o apoio familiar sempre detrás, o meu círculo de amistades que sempre me están apoiando en todo, e bueno, eu que valga dicilo, non? Pero son unha persoa optimista. Non fai falta que o digas, que vai se nota. Gústame sempre facer cousas, bueno, pois unha delas foi ir á universidade, como ti ben dices. E foi unha boa experiencia para ti, non? Sí. E bueno, ahora non me chego a empresariales, que ahora tamén estou estudiando educación social. Tamén? En parte, facendo iso, e todo a distancia, sí. E todo o resto de cousas que estás a facer, Exacto. Porque tempo non che sobra, creo, verdade? Non, tempo non me sobra, a verdade é que sempre, o sea, aproveito bastante ben o día entre o meu traballo e despois xa pois tamén pois o que che dicía, estou na universidade a distancia e pois teño que ir xuntando horas donde poido e, bueno, tamén para salir un pouco por aí, que tamén é importante o ocio. Home, claro, tamén hai que desfrutar dunha mesma. Sí. É certo que despois duns anos, hai relativamente poucos, a vida volveche dar un novo revés cando quedas sin vista, non? De que maneira aprendiches a vivir partindo prácticamente dende cero? Pois, bueno, da vista, de perder a vista, foi bastante máis complexo que o tema de quedarme na cadeira de rodas, non? O tema da vista, bueno, pois tiven que aprender, como dicíades anteriormente, aprender todo de cero, guiarme a través do son, saber que pois, por exemplo, tú estar máis cerca ou máis lonxe, todo a través do son da túa voz ou, bueno,
dos sons que haxa ao meu redor. Un pouco eso é por o que me oriento. Tamén aprendín a nivel tiflotecnolóxico, pois a empregar o móvil o ordenador únicamente a través do son, cos lectores de pantalla, que, bueno, menos mal que vivimos na época que vivimos e gracias á tecnoloxía, pois tamén é, digamos, un adianto, non? Porque a xente que aí viviu hai 50 anos, pois obviamente estaba moito máis limitada. Claro. Eu síntome privilexiada nese sentido. O ter máis recursos tamén a ese alcance, verdade? Sí, eu, por exemplo, que falas de recursos, noto moita diferencia entre eu de cativa e a eu de agora. Sí? A nivel recursos tanto institucionais como tecnolóxicos, o sea, fomos progresando. Bueno, por fortuna, nese Sí, caso, verdade? sí. E ademais, etapa a etapa, precisamente, verdade, xurde un proxecto moi fermoso, que vexo que levas aí na camisola, que se chama Xogo de Fíos. Sí. De que maneira foi así? Pois no contexto que che decía de aprender un pouco todo, de cero, pois tamén fun a uns talleres da ONCE, e aí aprendín pois un novo xeito de artesanía, que, bueno, en principio tratábase de estimular o tacto, e, bueno, realmente apaixoume o que estaba a facer, non? Sí. E así, ao principio, fixen distintas mostras para a familia ou os amigos máis cercanos para ir practicando, pero, bueno, atopábame nunha etapa da miña vida que nunca tivera a oportunidade de traballar e realmente, como todas as persoas, creo, pois o que queremos é ter un pouco de independencia económica. Eu estaba, pois eso, un pouco frustrada en xeral, e atopei na artesanía pois unha oportunidade laboral e dicen, bueno, pois esta é a miña ocasión e hai que tirar por ela. E así, sí, desde finales de 2018 estou co proxecto de Xogo de Fíos, Bueno, pouquiño a pouco. pero ben, porque ti dende o rural és unha empresaria e aplicaches aí esos coñecementos da carreira tamén, non? Sí, Como se bueno, leva iso? máis ou menos, desde o rural, pois aí andamos, o sea, vivo nun pobo moi pequeniño, dun puebliño de Allariz, pois somos 4 veciños, co cal as oportunidades laborais mas teño que inventar. Bueno, e xurdiron aí tamén, onde se Porque inventou. realmente, a hora de 6 meses montei a tenda física de Xogo de Fíos na miña propia casa. Claro, entonces a xente ten que vir á miña casa, ao meu pobo. Xa non é ir a Allariz, ali ao centro. Pero paga a pena só por coñecerte. Teño que dicir que estou nun entorno rural moi bonito e que a xente que ven por a miña zona lles encanta. Entonces, bueno, pois aí vivimos desde o rural, pero claro, hai moitas máis dificultades que si tuves a tenda, eu que sei, en Ourense ou en Allariz, sabes, é moito máis complicado. Pois aínda con máis mérito. E por si isto fora pouco, o teu traballo e demais, tamén fai actividade divulgativa, verdade? Porque eu ben sei que ti vas ás escolas para motivar a mocidade, para concienciar tamén de algunha maneira, é así? Sí, totalmente. Vou ás escolas, vou pois a asociacións, a calquera entidade que me chame, pois para impartir obradoiros de artesanía, pero tamén para dar charlas de discapacidade, non? De visibilización e sensibilización da sociedade, porque, bueno, creo que dar visibilidade digamos, ás persoas con discapacidade eu considero que é fundamental porque realmente partimos dunha historia que levamos moitos anos ocultas e agora como que
é a oportunidade de dicir estamos aquí e podemos ser capaces de facer cousas. Entonces, bueno, pues dicirlle aos nenos e ás nenas e as distintas asociacións que hai por todas as nosas provincias, bueno, en xeral, sabes? Claro que sí. Sempre estiveches moi ben rodeada. E hoxe non ia ser menos. Así que Patricia xa está aí ben acompañada tamén para presentarnos a alguén, non? Sí, pues, alguén moi especial que está aquí, que non perde atención, que é María e a nai de Lorena. Estamos aquí as dúas enganchadas á entrevista de Lorena porque é un ato de terreo, estaría escoitando todo o día. Cantas cousas fai? Sí, fai. Ela sempre está ocupada. Estamos rodeadas da súa arte de xogo de fíos. Ela comentaba que agora, bueno, a tenda está na vosa casa. Sí, na nosa casa. Di a aldea, que ela dixo o nome e hai que reivindicar o pueblo. É Outeiro de Laxe. Pois en Outeiro de Laxe, ali onde está a tenda física, supoño que haberá días que se che enche a casa de xente. Sí, teño vido varias excursións nenos, colegios teñen vido bastantes, sí. E tuve unha inauguración moi bonita, con moita xente, moita. Que bonito. Sí, moi ben. Vamos, é que artista, empresaria, que teno todo, Lucía. É o que llevoten, Patri, xa sabes. Sabes que? Aparte de estar moi ben acompañada, porque a súa nai sí que está aí dende sempre, dende o primeiro minuto ata o último, Laura tamén está pasando moito tempo con ela. Eu voulle pedir que entre, vente, por favor, verdade? Boas amigas, por suposto. Que che parece, Laura, se coa túa axuda achegámonos ata onde están María e Patricia e seguimos charlando e estou vendo verdadeiras obras de arte por aí tamén, así que quero que nos faledes un chisquiño delas. Son moi bonitas. Bueno, agora que coñecemos a Laura María, ela leva xa un tempiño con vos, supoño que foi moi importante a súa aparición na vida de Lorena. Sí, que sí. Sí, porque ten entre elas as dúas e conectaron ben, o sea, enténdense ben, e axudan todo. Axuda moito, claro, verdade? Nas horas de traballo axuda. Claro. Xa chegamos aquí, isto é todo moi rápido, Sí. Que falábamos de ti, Laura, que tal, como estás? Moi ben. Que levas, bueno, pois xa un tempiño aquí coa familia e a importancia da tua chegada á vida de Lorena, tamén de María, do resto da familia. Sí, eu son, bueno, a súa asistente persoal, levamos xuntas un aniño, e nada, axudo dende a parte máis asistencial ata o apoio no seu proxecto de vida, tamén laboral, xogo de fíos, e nada, creo que a figura da asistente persoal axuda moito as persoas con discapacidade a promover a súa autonomía e independencia. E iso que penso que é un recurso pouco visibilizado, pouco coñecido non só para as persoas con discapacidade, senón tamén polas propias institucións. Que debería darse un pouco máis de visibilidade, non, a esta situación e axudar a que xente, pois eso, como a Lorena nun momento da súa vida que teña esa axuda extra que ti lle aportas, que xa supoño que eres un membro máis da familia, xa. No, eso está claro, non hai máis que ver como se falan, e o cariño co que se tratan. É verdade que sí, Lorena? Sí, compenetrámonos moi ben. Bueno, pois iso é importante. Tamén é importante, Laura, o que estás dicindo, non visibilizar esa figura, reivindicala de alguna maneira, porque moitas veces, a parte de agradecemento, tamén é un programa que deixa oco para este tipo de demandas. Así que, moi bendito isto. Pois moitas grazas. Bueno, Patri, deixate super ben acompañada aquí, Mira, quedaríame aquí con esa xoia que tes entre as mans. Familia, toda con Lorena, con estas xoias que son preciosas, que lle convido a todos e a todas que visiten Xogo de Fíos. Sí. Porque oye, pois collede, mira, cousa María bonita. colla outro, se che parece, porque estou vendo algúns fermosísimos. Bueno, sí, todo obra de Lorena. Todo obra de Lorena, se che parece. É todo feito con fío. Todo feito E con moito amor. Sí. Pois o dito, moitas grazas. A seguir sendo este gran exemplo e esta lección de vida. Moitas grazas por dalo a coñecer. Co vosso permiso, vou levantar para despedir de verdade esta lección que levamos hoxe de solidariedade, de agradecemento. Así que hai que dar as grazas a Lorena, dar as grazas tamén a Iria, a Monse, por seguir escribindo historias neste gran libro solidario que temos cada semana, e grazas a todos vostedes por estar acompañándonos.